Deportistas con e sen discapacidade intelectual pedalean o mesmo ritmo na marcha ciclista unificada Galicia de Special Olympics. Para promover as súas capacidades e integrar outros clubs de persoas ciclistas que non teñen discapacidade e facer, digamos, unha convivencia, un acto de unha proba unificada, de unha marcha unificada de diversión. Entran en Lugo procedentes da Pobra de San Xillao para completar unha etapa de 15 kilómetros. Tratando precisamente non só de ir con eles para axudarlles un pouco e animalos nas subidas ou decirlles como hai que ir pola dereita, eso, sino tamén para que se vexa de cara a fora que se pode facer cousas, o sea, xa non hai integración, simplemente é que somos todos ciclistas. Unha marcha ben coordinada que requeriu de algún que outro esforzo. La cuesta arriba me cantó un pouco, pero aguanté con mucha fuerza. Y subí hasta con el ritmo en marcha con los demás. Tras lo habituallamento, continúan por la Avenida de Madrid cara a Plaza de San Marcos. Aplausos y parabéns na chegada a meta simbólica. La idea de la marcha ciclista es dar a conocer a la sociedad las posibilidades de las personas con discapacidad, sobre todo a sus habilidades sociales, a sus habilidades intelectuales, que también las tienen, y dar una demostración de que las personas con discapacidad intelectual también tienen cabida en la sociedad. A de Lugo fue una etapa intermedia entre a de Ourense y a de Santiago. La etapa de hoy pues, estuvo bastante bien, fue un poco larga, nada, ahora a ver qué pasa de mañana. É que vaya pasando, é que se repita o antes posible, é disfrutar. É unha iniciativa pioneira en España que foron convidados atletas de Special Olympics Cataluña. Parece unha proposta interesante, vinimos aquí, é unhas mini vacaciones dentro do que cabe para nosotros tamén, e nada, é un proxecto inclusivo que por allí tamén o facemos. Na despedida e de mans duns afeccionados de excepción, todos os ciclistas recibiron a súa medalla de participación e un agasallo polo seu compromiso coa integración e eliminación de estereotipos.